Que seria te puxestes de repente. Teu xeito de desbullar cando non hai máquina, hai de quedar así co carozo. E traballábase moi ben con esa máquina, metía las pijas. Tiñase que dar á man, claro. Acordo meu desa. Onde claro que se acorda. Eu parece que ainda estou vendo banco por ali arredor. Somos como as máquinas. É que ninguén lo creía. Arra carallo. Anda por Dios, non lle Eu pensando que tiñamos millo de abondo para as galiñas, Sí, ó. hasta que viñera o millo novo. Vou ter que levar o campo abaixo para que lle enseñar as galiñas a comer o millo, que ainda non o comen. Eso sí. As galiñas non saben comer inteiro, teño que moer, pero... Olles vos!